Pero nós imos a Ferería de Sandra, vamos, compañeiras, procesionando imos ou... ven aí a Candeloria, ven tamén o San Brais, e nós entendemos que estes días para as ferías serán vos, non? Vendedes moito. Son vos, sí, son vos. Vale. Estes días, a verdade que sí. Teñendo que tendes máis movimento ao longo do ano ou hai outras celebracións? Mais en difuntos, cara difuntos, evidentemente, pero bueno, cando chegan festas ou as romerías, no Brán e tal, tamén piden moitos esvotos, agora as candeas, sobre todo esta. Pero por que esta que decías antes que esta era a propia da Candeloria? Esa, hai varias, Hai esas, hai estas, por exemplo, que son máis finiñas. Ai, que finiñas estas, pero isto? Hai nas así. Isto non se consume rapidísimo? Sí, Fíxense que finiña, esas sí son máis ben para a igrexa, pero non se consumen tan rápido, Parece, pero non. Pero por que dis que son as que máis se usan? Porque realmente son as máis cómodas, son realmente as que máis se usan, non se usan as de procesión. Eu pensei que eran estas, as que máis se usaban. Non, esa máis ben é para o cemiterio ou é para levar as ánimas, porque esas deixala todo o día e así. Pero estas chamanse as velas de apagón precisamente por iso. Ah, vale. Pola Candelaria. E son estas as propias. Bueno, e logo hainas ben bonitas, mirade isto, todo taladiño. Este tipo de candea para que se utiliza? Esas para bautizos, para comunións. Bonita, Esa moi linda. Eu teño guardada da miña filla do bautizo, Sí. A xente gardas, gardas para comunión. Para comunión? Sí. Ah, pois mira cartos que me aforro. Non se botan a perder? Canto dura? Non, xa estes ben guardadas, non. Que non lle dé moito a luz, nun sitio seco. Pero porque, perdoademe que eu non sei moito destas cousas, entón non se prenden nunca. Sí que se prenden, pero a mecha non se marcha. consome. Vale. Porque se prenden na igrexa un anaco, non nada máis. Claro, falamos das candeas da Candeloria, pero tamén falamos dos esvotos. Ven aí o San Brais, este é o da Gorxa, non? Ou non? Ese é o da Gorxa, sí. E tamén levan moito, porque xa que é o patrón dos otorrinos, tamén dos oídos, nariz, todo, e levan normalmente ou a gorxa, que é o normal, ou a cabeza. A cabeza? Sí. Pero pa que? Porque o mellor non é de garganta, non é de gorxa, é de oídos, ou ten nariz. Vale, é mellor leválo paco, completo. Claro, engloba todo, claro. Ese non se preche que do corpo, o corpo inteiro. Sí, señor. E isto ofrécese ao santo, non? Sí, unha prenda. E lévalo para a casa de volta ou Non, eso eso deixa. Vale. O que levas para a casa é a vela. E desde cando tradición isto dos esvotos? Hai moitos anos? Séculos. Sí? Séculos. Eran pequenas ofrendas. Creo que antes o que se facía era levar veas e así, pero ao final eso é máis doado, é menos pesado, porque non vas a levar unha cabeza enteira de... E dá menos lugar a confusión, porque claro, o santo recibirá unha chea de peticións e de plegarias, que un chega cunha candea e que eu teño a goxa mal e que eu teño o corazón, se ti levas o esvoto que xa leva a forma, xa sabe para que vai. A mensaxe dada. Estaba comentándonos que hai moitos anos que iso é tradición, pero é tradición aquí en Galicia, en Pontevedra, polo teu local, pasará moitísima xente estranxeira que debe alucinar cando vexe estes esvotos, porque fora daqui non se fai tanto. Non se fai. E que pensa a xente? Que che comentan? Preguntan para que é. Claro. O que máis preguntan é para que é. A veces hai xente que incluso de aquí ten amigos que veñen de fora e quedan con eles, entón tráenos porque os levan ás romerías e explícanlles, eso sí. Como un reclamo turístico, non? Para que entendan un pouco a tradición. Eu que máis teño algunhas cousas de recordos tamén a vender, e cando veñen, pois hai xente que teñe levado algún esvoto, cando llo explicas, failles moita gracia e lévano. Sí. A mí gracia faime o do can que hai aí, ahora me contarás, pero que imos coñecer unha das maneiras máis orixinais de celebrar o San Brais na Pobra do Borollón. Comeza hoxe o acendido dunha fogueira de cepas de carballo, o castiñeiro, que dura todo o domingo. Manolo Casanova pois é un dos organizadores do San Brais da Cereixa. Moi boa tarde, Manolo. Hola, moi boa tarde. Creo que unha festa recuperada dende hai moito tempo. De onde ven o de facer unha gran fogueira? Pois é unha tradición que non se sabe exactamente de onde procede, pero si o que se sabe é que agora, nos últimos anos, aproveitase a fogueira para facer a panceta tamén ao aspecto. Claro, por iso andades con tanto cuidado de que prenda e que dure ata o domingo, non? Para facer xa de paso...
Claro, Pero ten que durar a fogueira. Sí, que dura, sí, porque se vira esa cantidad de cepos que hai aí de carballo, é unha fogata importante. Ajá. Pero para domingo dan chuvia. Bueno, pero como a nosa festa temos lá o sábado. Cando eso xa está. Sí, además, aunque chovera, é igual, porque temos unha carpa instalada de fai anos, unha carpa montada con uralita, bueno, ben feita, que non hai problema porque chova, nin faga frío, que aí cerramos todo con as lonas. Home, xa estades preparados porque se en Galicia ten que coincidir que non chova, igual non hai ano que apoiades celebrar. Unha festa tradicional que se perdera, pero que recuperastes hai xa medio século, polo menos. Sí, exactamente. Fai 50 e tantos anos, a rapazada, entre eles estaba eu tamén, recuperamos a festa. A primeira fixeran aquí dos veciños, Suso e Pepe, e despois, bueno, os demás seguímola, e agora xa non somos tan novos, pero seguímoslo facendo. Claro. Manolo, estamos vendo imaxes fermosas de arquivo. O que pasa é que vos recuperaste esa festa, pero non sei se tedes claro de onde ven a tradición de coller esas cepas do monte e queimalas, non? De onde ven? Pois non teño nin idea, non sei, además eu preguntei e tampouco temos unha cousa clara. Non sei se é porque a festa é en pleno inverno, como é a festa de Cachola, pois daralle ambientillo a festa o propio lume. É que ao redor da fogueira sempre hai ambiente. A min encántame que recuperades esta festa que se viña facendo, aínda que non saibades moi ben a orixe, a que importancia, Manolo, a importante é a xuntanza, non? Sí, o importante é a xuntanza, aparte que, bueno... Porque cantas persoas vos podedes xuntar para celebrar ao redor dese lume? É imprevisible, porque este ano ainda encima temos o porco aspecto, e eso chama moita xente. Home. Por que será? Porco aspecto, sí. O porco aspecto, despois hai un grupo malenia aquí da zona de rock, aquí da zona de Monforte, que, bueno, a xuventud toda, pois, acercarase a cereixa. Bueno, así que hai fogueira, hai papatoria, hai música e un festón. Hombre, eso intentamos divertirnos, aparte que somos un pueblo donde temos 4 festas, non é só esta. Carai. Anda! Rea, sodes festeiros, aí. Sí, temos a patronal, que é o do Rosario, en outubro, temos o San Blas agora o primeiro sábado de febreiro, temos o San Lourenzo 10 de agosto, bueno, así, letras gallegas, teatro, bueno, a xuventude aquí moves. Que maravilla. E os que non son tan novos, Manolo, entendemos, porque se estabas aí 55 anos tamén nesa festa, é xuventude, pero con veteranía, entendemos, non? Sí, a xuventude xa pasou, pero bueno, seguimos como se fóramos xóvenes, porque temos espírito novo. Que maravilla, un aplauso para Manolo. Non ten que ser. Manolo, moitísimas grazas e que teñades unha festa espectacular, vale? Besiño. Venga, gracias a vos a chegade vos a probar o porco. Ai, estamos convidados, que maravilla. Ou mándanos un tupper, que luego temos que traballar aquí no que andai. Vale, venga. Diquiño. Chao, gracias. Chao, Manolo. Bueno, pois esta celebración que se fai o sábado, pero chega ata o domingo. Dicía que me chamaba moito a atención eses votos do canciño. E temos tamén aquí dunha vaquiña ou dun bollo ou algo así, non sei moi ben que. Pode ser? Sí. Pero bueno, durante todo o ano levan, Eso non só ten que ser no día propio. Lévano durante todo o ano, porque incluso fai pouco levaron dunha ovella, dun porquiño. É para pedir pola saúde das mascotas, do gando e demais, non? É que hoxe en día as mascotas, ti date de conta que son parte da nosa familia. E incluso un porco, unha ovella, que dá o mesmo. Que foi o máis raro que che pediron así, algo raro? Tes isto en esboto, que dixeras ti? O máis raro que me pediron, que non é raro en realidade, igual que teño o esboto feminino, o pene, para levar a unha igrexa, para deixalo. Esa é a vela. Ti tira sempre pola negra, pero que é isto? Ti tira sempre... É que eu queiras que non, quero dicir... Ti tira sempre pola negra, non sei por qué. Pero cal é o esboto? Ningún dos dous, as dúas son feas. Tenei que coller o que trouxestes. No, o sea, a mí parece bebé que acolla, non hai problema. A mí gústame. Este é o máis raro, non? Gusto que lle gusta. Este é o máis raro.
A ver, non é que sexa raro, é anecdótico, basicamente. Raro non hai cosa... A min parece máis raro que non o trouxen os ollos para Santa Lucía, porque é un antefaz. É un antefaz, realmente. Claro. E pareceme feísimo, pero é un antefaz. Non sei se alguén do público necesita un esboto desto para ofrecerse. Que son candeas para os aniversarios. Bueno, pois, se Bueno, vas a neste estar de caso. cumpleaños, pois, aproveitad. Estás de cum? Ai, pois mira, tes aquí a vela. Pois tamén hai que rir con isto, claro que sí. Sandra, moitísimas grazas. Graciñas a E vos. que teñas unha feliz Candeloria e feliz San Brais. Igualmente, para todos. Moi ben.